Promover o turismo termal, fomentar o intercambio de coñecementos e experiencias son os obxectivos do 17º Encontro de Vilas Termais, unha reunión de localidades españolas con augas minerais e termais da Federación Española de Municipios e Provincias que acollerá Guitiriz dende mañá xoves día 13 ata o sábado día 15 coa chega de 15.000 euros da Deputación. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, e a alcaldesa Marisol Morandeira participaron na presentación deste evento no Hotel Balneario de Guitiriz, lugar de celebración do evento xunto ao seu director. Estamos nun momento que se vai a falar de digitalización, de xestión, de colaboración público-privada, todas esas cuestións que preocupan aos concellos que temos villas termais e que tamén preocupan aos establecementos que ofrecen ese termalismo. Pablo Rivera destacou o apoio da Deputación ao encontro, lembrando o impulso que desde a institución se está a dar ao turismo termal cun programa propio, o que está adherido ao balneario de Guitiriz. Que, como moi ben saberá a xente, forma parte da nosa rede de balnearios adheridos ao programa Lugo Termal, que este ano incluso nos trasladaron a necesidade de ampliar as plazas que ofertamos neste balneario. O turismo termal funciona, que incluso o propio turismo termal a nivel de retroalimentación a propia provincia funciona. A xente desta provincia quere coñecer o seu, neste caso, a súa riqueza a nivel de hotéis e establecementos e quere disfrutalos. O programa do Encontro de Vilas Termais inclúe unha mesa redonda sobre os diferentes modelos de xestión das vilas termais e dos retos aos que se enfronta o sector, relatorios sobre a digitalización do turismo termal e o modelo público-privado destes destinos.